Benvidos, boas noites, estamos en Contrastes, en Canal Rías Baixas, dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, dende o auditorio principal do Pazo da Cultura de Pontevedra, que ben poderíamos chamar ou alcumar como a neveira. Pero imos a botarlle calor a este debate e, polo tanto, a contrarrestar os efectos da temperatura ambiente coa sensación térmica seguramente quente que desprenderá este debate de hoxe, porque imos falar dun asunto que está no pel da actualidade, das pensións, ou se queren, da marea pensionista, ou se queren, da lección de dignidade que están a dar os nosos maiores, a reacción que teñen os nosos políticos e que pode acontecer nas vindeiras datas, porque o asunto está permanentemente en remoción. Hoxe mesmo mércores, se están a vernos no día de grabación e emisión deste programa, falouse de novo no Congreso dos Deputados. Non hubo grandes diferencias con respecto ao que pasaba hai unha semana, pero serán eles os que valoren precisamente todos os datos e por onde pode ir este asunto nas vindeiras datas. Empezo a presentarlles, primeiramente, aquí o meu carón está Belén Villar. Belén, benvida. Moitas gracias. Moitas gracias por estar aquí connosco. Ela é concelleira en Ponteareas, deputada provincial e, por certo, recén elexida, hai unas datas, presidenta local do Partido Popular Ponteareas. Enhoraboa, por lo tanto. Moitas gracias. A continuación está connosco Tino Fernández, veterán, repite, creo que a terceira vez, xa que está aquí connosco, en esta ocasión para representar o Partido Socialista neste debate a propósito das pensións. Ele é voceiro municipal do Grupo Municipal do Partido Socialista no Concello de Pontevedra. Tamén está con nós, e repite neste caso, Marisa Domínguez. Que tal, Marisa, como estás? Moi ben, moi ben. Vexote ben. Encantada da vida estar aquí hoxe contigo. Grazas. Para falar precisamente das pensións, unha pensionista que representa, ademais, a UJP, que é Unión de Jubilados da UGT. Da UGT. E, finalmente, Victoria Portas, que é a voceira e coordinadora nacional do movimento da plataforma Modepen, Movimento en Defensa das Pensións. Victoria, que tal, como estás? Benvida. Grazas por estar aquí connosco. Con eles catro, imos falar precisamente esta noite do asunto das pensións e, sobre todo, de que pode acontecer, porque é que non só é unha cuestión de malestar social manifestado nas rúas, é que ademais hai un debate moi importante de fondo a propósito de como se pode mellorar, como se pode garantir o sistema público de pensións e por onde van os tiros, porque incluso está aí no ambiente ese, como se denomina, PAN, non? PAN, chámase PAN, vale. O PAN europeo, que é esta historia de un fondo de pensións privado, cos bancos e tal, bueno, é un asunto un pouco inquietante. Antes de nada, que dice a xente na rúa? Imos ver de seguido unha enquisa, a primeira de dous que ofreceremos ao longo deste debate de hoxe, en este caso con xente maior, gravada en Pontevedra hai unas horas, concretamente, a propósito de como están a seguir os acontecementos e a reacción dos nosos xubilados e pensionistas en defensa dun sistema público. Vemos. Yo estoy contento porque tengo una pensión bastante buena, dentro de lo que cabe, 1.700 euros. Para mí, pues, sinceramente lo considero oportuno, pero claro, lo que es ilógico, que nos suban, por ejemplo, la subida esa de un euro, a mí, por ejemplo, me supuso 3 euros, pues era preferible que el gobierno dijese, pues mira, no hay cuartos, es lo que hay, y que los que pasamos, lo que tenemos de 1.000 euros para arriba, porque pues, dentro de lo que cabe nos arreglamos, pues que toda esa cantidad pasase para los de abajo. Contento no puedo estar, porque tengo muchas necesidades en casa y bueno, la pensión no es como la del presidente del gobierno. Piden que nos suban el IRPF, que son 1 y pico por ciento, serían 10 euros en vez de 4, me parece pura demagogia. Bueno, pues si sube el 3% la economía, pues tendría que subir todo el 3%, ¿no? Digo, o solo va a los empresarios el 3%. Bueno, estamos contentos porque tenemos una pensión buena, está claro, pero somos pocos los que la tenemos así. O menos en particular a nosa non é mala, pero a xente xeral non mal, porque as pensións son moi baixas. Para a maioría, vamos, nós en concreto non é mala, pero pensamos nos demais.
está moi mermada, sobre todo as mulleres e as viúdas e demais e tal, e non lles podes decir a cara a xente que lle va a subir un 0,25, non? Sobre todo mirando o que fan os políticos cos seus soldos en particular. E despois penso que a futuro das pensións está garantizado, e se non se fai dunha maneira será de outra, será por vía de presupostos xerais do Estado ou ben pois por algún outro tipo de impostos para tal. No me considero privilegiada, pero normal, una pensión normal. Y gracias a que la cobramos, ¿eh? Imos a analizar estas respostas porque de algún xeito nos dan precisamente un vieiro para afrontar o asunto de fondo. Quería facelo inicialmente coas dúas representantes dos movementos, digamos, de pensionistas que están nas rúas. Un deles, poderíamos decir que está de algún xeito canalizado a través das dúas centrais sindicais de ámbito estatal e a nacionalista CIGA, é dicir, UGT, Comisións e CIGA, e por outra banda están outras plataformas, entre elas concretamente Modepem. No que atinxe a UJP e UGT, están garantidas as pensións do futuro? En estes momentos non están garantidas. Dadevos de conta de que desde o ano 2011 o Pacto de Toledo está en stand-by, está boicoteado polos 4 costados. Iso que fixo? Fixo que o goberno de Raxoi, cando chegou ao poder no 2011, xa a partir de xaneiro de 2012, xa fixo a famosa subida de 0,25 céntimos, que é unha vergonza, que eu, de cada 100 euros, de pensar de que cada 100 euros a un pensionista lle dean 25 céntimos, caime a cara o chan de vergonza, de ver o goberno que temos neste país, porque calquera miserable vai pedir á porta da iglesia e xunta máis cos 25 céntimos. É inadmisible, é unha burla que nos están facendo, mas non se puderon rir máis de nós en 7 anos, fijádevos ben, que Zapatero en 7 anos subera as pensións dun 23%, dun 53%, perdón, Zapatero, nos 7 anos de legislatura, as pensións mínimas subiron dun 53%, chegou o goberno de Raxoi do primeiro mandato e no segundo, que son outros 7 anos, e subiron, Zapatero subeu en 7 anos 248 euros, e Rajoy en 7 anos leva subido 46 euros. Esta é unha vergonza, e moito máis vergonza é que se poida votar a un goberno como este, que nos está levando á miseria máis profunda. Evidentemente hai un caudal aí de votos moi importante, pero bueno, esa outra derivada deste debate de hoxe, que pasará no futuro e que pasará na vindeira cita cas urnas, non? Terán que decidir, evidentemente, entre outros, os 9 millóns de xubilados, de pensionistas que hai neste país. Victoria, están garantidas as pensións de agora e do futuro? Coa política que se está a levar, no. E eu sí que no que discordo con ela é que justamente aquí se estivo atacando o sistema de seguridade social, se estivo atacando, pero xa se atacou desde o ano 2011 cun goberno do PSOE. É dicir, aunque non lles guste. E a realidade é que, según os estudos dicen, que a reforma concreta do 27-11 fixo unha perda de poder adquisitivo. A primeira reforma laboral, verdade? A primeira reforma laboral, exactamente. Pois esa en concreto fixo unha perda de poder adquisitivo dos pensionistas nun 20%. E iso hai un estudio que se pode comprobar e que todo o mundo pode comprobar. A posterior, certamente o PP se levou a palma con 6 reformas directas ou indirectas sobre as pensións, porque non solamente son as directas, senón tamén as indirectas, que nos está afectando todos, o copago, o subsidio para maiores de 52, todo iso fai que se vaya mermando a xubilación, que supuxo un 15% globalmente de perda. É dicir, en este momento temos un 35% perdido por 2 reformas fuertes e, ademais, certamente, a conxelación do primer ano por parte do Zapatero e o 0,25% de toda a legislatura do PP, non? Entón, neste momento nos atopamos que soamente con IPC acumulado ou non acumulado, a perda está en torno a un 5% en riba do 35% xa acumulado polas 2 reformas, co cal eu creo que xa os xubilados deron moito, xubilados e pensionistas, que hai que recordar, isto non é unha cuestión de xubilados solo, aquí hai orfandades, aquí hai viudedades e hai... Evidentemente, tendemos inicialmente, además, principalmente os propios xornalistas a empregar os 2 termos no mesmo senso, e non é correcto, certamente. Marisa, enseguida, deixame facer unha rolda iniciante de todos vos, e logo abro o debate, e non hai problema. Tino Fernández, os partidos políticos están a tomar ben
o recado que chega da rúa, o recado que chega dos nosos maiores? Home, eu só podo falar polo meu, non quero falar polo seu, pero de paso tamén polo remais. Bueno, eu creo que a mensaxe está bastante clara, non? Que hai unha revolta social importante en torno ás subidas das pensións non só deste ano, sino de anos pasados, non? E, de feito, o Partido Socialista iniciou un proceso de información e de propostas incluso con anterioridade a que os pensionistas, a que as persoas máis maiores se puxeran na rúa a reivindicar un pouco de dignidade. Xa dende decembro se iniciou o que nós chamamos as asambleas abertas. En Pontevedra xa tuvemos unha, onde veu Meno Escudero, onde se informa a xente da cales son as propostas que plantexa o Partido Socialista para garantizar un sistema público de pensións. Porque eu que si creo que o sistema público de pensións é viable, Nós creemos que é absolutamente viable. Outra cosa que se queira facer inviable, que haxa unha estrategia en base ou tomado como disculpa a crise para privatizar un sistema que ven funcionando moi ben. Entón, eu creo que o Partido Socialista tomou perfecta nota, leva presentado unha serie de propostas moi interesantes no Parlamento para recuperar esa perda de poder adquisitivo e, sobre todo, para garantir no futuro a viabilidade das pensións públicas, e creo que ese é o camiño. O que non asuma esa realidade, creo que se equivoca, porque hai unha forza enorme desde o punto de vista social, xa non electoral, sino social, que son 9 millóns de pensionistas, incluindo todo ese conxunto de persoas que reciben algún tipo de axuda, subsidio, pensión, incapacidade, etcétera, que é unha forza moi importante, e que debe facer remover políticas e, sobre todo, remover conciencias. É unha forza social importantísima e pode ser, evidentemente, unha forza electoral trascendental nas vindeiras eleccións neste país. Coida Agustín Fernández, coida Tino Fernández, que sí que atinxe o Partido Socialista tomaron boa nota. Hoxe mesmo, nun novo debate que hubo no Congreso dos Diputados con motivo da sesión de control, lembro que o presidente do Goberno, Mariano Rajoy, decía: eu estou aquí para intentar aportar solucións, non para repetir o debate de hai exactamente unha semana. E decíalle, concretamente eso, a portavoz, a voceira do Partido Socialista, Margarita Robles. Coida vostede, Belén Villar, que se tomou boa nota do que está a acontecer, haberá pronto respostas no que atinxe o seu partido dende o Goberno da Nación a demanda dos colectivos que están nas rúas e que van a seguir nas rúas nas vindeiras semanas? Sí, eu penso que sí, que vai haber respostas, está vendo respostas, leva tempo vendo respostas. O Partido Popular, cando entrou no goberno no ano 2011, non hai que esquecer a situación na que encontrou o país, non foi unha cousa puntual, é unha situación de crise xeralizada, e, bueno, tive que tomar medidas realistas, non sair á calle simplemente escoitar as demandas hai que escoitalas, pero logo hai que axustalas ao que se pode facer e encaixalas dentro dunha boa xestión de goberno. Eu creo que as pensións están garantizadas, de feito, bueno, nas entrevistas que se facían na calle que acaban de sacar, pois algúns dos pensionistas así o manifestan, non creen que as pensións non estén garantizadas dun xeito ou de outro, o Estado, o Goberno vai a garantizar as pensións, pero eu penso que non só é que sea o Partido Popular que neste momento lle toca estar gobernando o Estado que vai garantir as pensións, sino que isto vai máis alá de ideoloxías políticas, isto ten que ser un pacto de Estado como así se ten reflexado, bueno, dende fai moitos anos, e o Pacto de Toledo. Co cal, bueno, pois o Partido Popular está nesa liña, agora ben, non é o mesmo sair á calle e admitir todas os plantexamentos e propostas que se fan ou non estar gobernando e lanzar propostas que ao mellor non son viables, que estar nunha posición como ten o Partido Popular nestes momentos no Estado, que ten que facer un equilibrio nas contas, ten que rendir contas tamén a Europa, etcétera, co cal ten que xestionar adecuadamente. Bueno, as políticas que están aplicando creo que os resultados están aí, está crecendo o empleo, o sistema de pensións pasa porque exista empleo, iso principalmente, porque no ano 2011 hubo unha caída moi considerable do emprego e iso levou a que as cotizacións se reduxeran tamén considerablemente, co cual, bueno, o sistema corría o risco de non sosterse.
o obxectivo principal eu considero que está na creación do emprego, e así é onde se están tomando as principais medidas e onde se están vendo os resultados, porque ahora mesmo pues, está crecendo o emprego, antes destruías emprego e agora crece. Hai un obxectivo cortoplacista plantexado polo propio presidente do goberno, que é a aprobación dos presupostos xerais do Estado deste exercicio para intentar aplicar aí certos incrementos que o propio Rajoy anunciou e que está logo parece empezar a desenrolar o Partido Popular. Coido que fora onte Casado, me parece, ou algún outro dos vicesecretarios que falaba precisamente da posibilidade de ampliar o límite para non cotizar os 18.000 euros, me parece que era concretamente, que afectaría no caso de Galicia a unos 80.000 perceptores de xubilacións e pensións. E hai un obxectivo, digamos, a medio e longo plazo, que é garantir, precisamente, o peto das pensións, o Pacto de Toledo ou a fórmula que se elixa. Imos por partes. Empecemos co primeiro, non? Ese tipo de anuncios, plantexo a pregunta a Marisa e a Victoria, e a partir de aquí o debate está aberto, o sea que logo irá por onde vostedes queiran, pero a oferta que fai, por exemplo, o Goberno da Nación, que atinxe no caso concreto de Galicia a 80.000 xubilados, de rebaixar o tope de declaración do IRPF, tendo en conta precisamente a percepción de xubilacións máis baixas no caso de Galicia, é satisfactorio ou é un caramelo? Preguntan polas dúas. Fume. Todo eso é fume. Leria pa a feira por non estar calado. Varme a permitir que me poña de mala leche. Porque vamos, ti podes facer o que hai unha queiras, desfachatez tan grande por parte de Mariano Rajoy, eu penso que xa nos toma por máis tonto que do que somos, pero chupar o dedo ainda non estamos chupando, ni estamos jajeando. Vamos a ver, as pensións en Galicia xa son pensións mínimas, moi pouquiñas pensións pasan dos 1.000 euros. Entón, as pensións que non chegan aos 1.000 euros xa non teñen desgravación de IRPF para despois recuperalo na renta. Esa é mentira, é falso. Que non lles faga caso. As pensións como a min, e como as de outros que non chegan aos 1.000 euros, non temos retencións de IRPF. Vostede non chega a 1.000 euros. Non, eu non chego a 1.000 euros. E os que cobran 369 cada mes, tampouco chegan aos 1.000 euros. Esas son as non contributivas. Sí, as non contributivas. E as pensións OBIs de 400 euros tampouco chegan para ter retencións de IRPF. Xa está ben de que nos tomen o pelo, Eso todo é unha medida electoralista. El quere que lle aproben os presupostos para tirar este ano e malo ano que ven e terminar a legislatura. Os jubilados, mandolle un recado, que non se deixen engañar, que non nos poden tomar o pelo desta maneira. Que tontos sí, pero de chupar o dedo non. Victoria. A ver, aquí hai... El dice xenéricamente, que o que vai facer é subir primeiro as pensións mínimas, non? Habría que ir dicindo por partes, vale. Si o método que el vai utilizar é o mesmo que a proposición de subir as pensións de viudedade, é un concepto absorbible que libera os presupostos xerais do Estado dunha carga e carga máis o déficit da propia Seguridade Social. O sea, pasaría a ser o cargo da Seguridade Social. Exactamente, porque en Galicia, tal como comentaba ela, o 90 e tantos % de pensións de viudedade están por debaixo das mínimas, co cual perciben complementos a mínimos. Hai que recordar que os complementos a mínimos dende o ano 95, no famoso e maravilloso Pacto de Toledo, que todo o mundo vai defender nesta mesa, menos eu, xa decía que tiñan que haber ido a cargo os presupostos xerais do Estado. Non foron a cargo do presuposto xerais do Estado hasta o 2013. Dende o ano 2008, que empezou a crisis, tardaron bastantes anos en realmente facer a separación de fontes, non? Que se quere facer agora con esta medida? Pois certamente o que se vai facer é subir a base de cotización das pensións, a base reguladora das pensións de viudedade, co cal o que se aforra son complementos a mínimos. Quen aforra o 8% de subida das pensións de viudedade? Os presupostos xerais do Estado. A quen se lle carga? As caixas da Seguridade Social. Realmente as viudas van a cobrar máis? En Galiza, ni unha. É dicir, podrían ser beneficiarias máis ou menos da subida da pensión de viudedade un 10%. É dicir, todas aquelas viudas que cobren por riba dos 600 euros podrían ter esa mellora dun 8%. Todas as demais, non. Por certo, moitas mulleres en Galicia que son xubiladas perciben pensións
da orde de 600 euros, teño entendido. Eso é o segundo paso que iba a decir. É dicir, se acaba de pechar as estadísticas, que aí ninguén supostamente as pode manipular, non? Se acaba de pechar o 2017 levándonos o premio ás galegas de ser as primeiras pola cola das pensións máis baixas de todo o país. É dicir, as galegas teñen unha pensión media de 617 euros, cando os presupostos xerais do Estado dicen que neste país a pensión mínima teñen que ser os 600 euros. Entón, se van subir as mínimas e estamos a complementos a mínimos e van facer exactamente igual que a regla de 3 das viudas, cousa que non sabemos, porque cando Rajoy fala sempre o deixa así todo entre tinieblas e nunca sabemos exactamente en que punto vai tocar, pois estamos falando de que non lle vai afectar nin a un 30% das pensións mínimas e pensar que en Galicia son a maioría, que ademais hai que ter claro, se pide que se suban todas as pensións neste momento por IPC, eso suporía 2.000 millóns de euros, subir as pensións mínimas tal como el dice, e querendo ser positivos, e non como digo eu agora, lle suporía uns 500.000. O problema está, porque para firmar os presupostos xerais do Estado, el lle ofrece 3.000 millóns de euros ao PNV, que subo o IPC das pensións, son 9 millóns de votantes, son 9 millóns de persoas que poden facer a compra tranquilamente, e aínda lle sobran 1.000 millóns, e que aínda lle sobran 1.000 millóns. Belén. Bueno, eu penso que o Partido Popular o que fixo foi garantir que as pensións, o sea, deixen de estar conxeladas como estaban, que crezcan na medida do posible. A todos nos gustaría que crecera a IPC e porque non todavía máis que o IPC, pero se non é posible, pois hai que polo menos que por lei este garantido que van crecer un mínimo, que neste caso pois é o 0,25%, evidentemente é pouco, eu tamén estou de acordo. Unha vez solventado ese asunto, está tratando agora de, a través dos presupostos xerais do Estado, pois que as pensións mínimas se poidan subir, que as pensións de viudedade se poidan subir, e que no IRPF aquelas pensións anuais que non superen os 17.000 euros, pois que non teñan retención de IRPF. A min pareceme algo positivo, porque se non afecta pois o 30%, vai afectar o 20% dos pensionistas. A algún sí que lle vai afectar e vai ser favorable, todo o que sexa garantir que as pensións mínimas estén un pouco máis arriba e non tan con soldos tan baixos, é positivo. Co cal, bueno, habrá opinións de todo tipo, dende logo, eu tamén apostaría por subir todavía máis a ser posible, pero bueno, hai que axustarse ao que existe. Non hai que esquecer tamén que as pensións dependen das cotizacións que haya feito cada un mentes estivo na súa vida laboral, dependen da vida laboral, dos anos, e bueno, se son pensións contributivas están ligadas a iso, se son pensións non contributivas son un pouco máis baixas, pois non cotizaron, ou cotizaron moito menos, ou que sea, co cual, bueno, ten que ser algo tamén, en certa maneira, equitativo e que o sistema sí que poida soportar. Tino? Bueno, vamos por partes. A ver, eu creo que se pode utilizar toda a demagoxia que se queira e todo o que se queira e todo o populismo que se queira, pero o tema das pensións é un tema, e o problema das pensións non é un problema que xurda agora, é un problema que se ven vendo vir desde principios dos anos 90, a sabiendas de que a población española iba envellecendo e, por tanto, chegaría un momento en que houbera un elevado número de pensionistas e había que buscar unha solución para garantir o sistema público de pensións. A raíz de eso, xurde a necesidade de pactar, porque isto de que os pactos son malos é moi bo decilo, pero ao final tes que chegar a un acordo entre todas as forzas políticas, sociais e sindicais, de forma que se garantice que no futuro, cando cheguemos ao 2023 ou 2025, que será realmente o momento en que todos aqueles que nacemos no baby boom empecemos a cobrar as pensións, pois que o sistema público de pensións resista. E iso foi posible gracias ao Pacto de Toledo. Se pode negar a evidencia, pero eso foi así. O que ocorre despois é que alguén se encarga de romper o Pacto de Toledo, tomando decisións unilaterais, e ese foi o Partido Popular, porque o Pacto de Toledo non foi un pacto sobre partidos políticos, foi un pacto que englobou a boa parte da sociedade a través dos movimentos sociais, movimentos sindicais, etc. Por lo tanto, o Pacto de Toledo é un bo foro para discutir estas cousas. Que ocorre? Que o Partido Popular dinamitou-no, e el, pola súa conta, no primeiro mandato, estableceu eso que chamase índice de sostenibilidade, que vai entrar en vigor
creo recordar, o 1 de xaneiro do 19, e que supón que cuanto máis vivamos, menos vamos a cobrar, non? Que é unha cuestión que existe aquí e en parte en Alemania de algún xeito, non? Por lo tanto, o Pacto de Toledo ou calquera outro pacto é unha boa solución ou un bo punto de partida, non? En canto ao tema das cotizacións e tal, eu creo que é unha cuestión de prioridades. O Partido Popular priorizou outras cousas, porque cartos había. O goberno socialista, ese malvado goberno socialista de José Luis Rodríguez Zapatero, que subiu as pensións, como ben dixo Marisa, bastante, non? Ese malvado goberno deixou 66.000 euros, perdón, 66.000 millóns de euros na chamada hucha das pensións, que se non se chega a tocar, ahora serían 90.000 millóns de euros. Por lo tanto, ese malvado goberno deixou previsto que cando se produxeran tensións no ano 2023 ou 2025, máis ou menos, tuveramos unha mochila detrás. O que pasou foi que o goberno do Partido Popular preferiu invertir os cartos en rescatar bancos. Eso é unha cuestión de prioridades. Imos facer unha cousa, permítanme, porque está moi interesante, pero xusto teño que facer a primeira parada publicitaria. É breve, moi breve. E de seguido continuamos. Retomamos por aquí, Pacto de Toledo, o peto das pensións. Ata agora mesmo. Seguimos en Contrastes dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, en Canal Rías Baixas, falando hoxe desta reacción social mayúscula nas rúas que están a protagonizar os nosos maiores en defensa dun sistema público de pensións. Non é unha cuestión baladí, é moi importante e, como din eles, ademais, non só é por eles, é por nós, é polos que veñen a continuación. E precisamente, falando diso, con Belén Villar, Marisa Domínguez, Victoria Portas e Tino Fernández, deixaba a Tino no uso da palabra, e imos a retomar contigo, Tino, porque estaba a falar das garantías que pretendeu establecer o Pacto de Toledo que se escribiron os principais partidos políticos e axentes sociais e económicos deste país hai anos xa para garantir precisamente o futuro do sistema, sobre todo cando chegara o momento de que a xeneración do baby boom tivera a oportunidade tamén de ser, tivésemos, aí andamos, tivésemos a oportunidade de cobrar pensións. Ben, hai madeira por aquí, agardemos que sexa así. Ten futuro o Pacto de Toledo? Pode estar garantido? Sí. A ver, ten futuro se hai vontade política, non? É dicir, hai algúns partidos que temos vontade política de retomar o Pacto de Toledo e de buscar alternativas e solucións, porque evidentemente as cousas algo cambiaron co paso do tempo e hai que reactualizar as cousas e hai que ver como ese sistema que nos demos pois se pode mellorar. É evidente que hai que buscar novas fórmulas de financiación a través de impostos á banca, impostos ás transferencias. Hai que sacar gastos que se están cargando ahora o sistema público de pensións e que non teñen por que estar aí. Hai que facer unha serie de cuestións que van moito máis alá de intentar salvar uns orzamentos anunciando que a partir do ano que ven pois as rentas por encima de 17.000 euros, pois ou por debaixo, perdón, non van a sufrir retencións. Eso é un pano quente, pero eso non entra no fondo da cuestión, no verdadeiro problema, é dicir, porque ademais, como xa se decía aquí, a maioría das pensións, non só de Galicia, en Galicia o problema é moito máis grave, non? Pero en toda España a maioría das pensións están por debaixo dos 14.000 euros. Por tanto, non vai a ter un efecto máis que chegar a un acordo para salvar uns orzamentos e para poder chegar vivos ao ano 2019 a unhas eleccións xerais. Pero o fondo da cuestión é moito máis importante, non? Entón, isto é unha cuestión de prioridades. O goberno decidiu priorizar salvar a banca, o goberno decide priorizar gastarse 10.000 millóns remozando o noso parque de defensa, debe ser que nos vai atacar Portugal ou Marruecos ou non sei, vamos a gastar moito máis cartos en eso que o que costaría pois revalorizar as pensións tal como se establecía no Pacto de Toledo e que parece algo bastante máis sensible de cara á opinión pública. Por tanto, é unha cuestión de prioridades. O goberno do Partido Popular ten unha prioridade que é privatizar as pensións. Igual que fixo o que quere facer coa sanidade, o que quere facer con outras cousas. Pero que é así. Primeiro, se busca a forma de decir que as pensións non son sostibles e a partir de que se crea a sensación de que non son sostibles, se nos dice arreglen ustedes como puedan. E se privatizan.
igual que se fai coa sanidade aumentando listas de espera, para que teñas que acudir á sanidade privada. É unha estrategia, é dicir, está no seu ADN, non ten por que extrañarnos. Por tanto, a única forma razonable, creo eu, de que isto non ocurra é que non goberna o Partido Popular. Belén Villar, hai unha dobre acusación. Por un lado, o Partido Popular baleirou o peto das pensións e priorizou o gasto en outras cosas, como, por exemplo, salvar determinada banca, e, por outro lado, acusación tamén no senso de que están vostedes a realizar unha política cortoplacista e non a medio ou longo plazo. Bueno, eu discrepo totalmente co que di, porque, o Partido Popular leva nos últimos anos intentando incrementar e incrementa a partida presupuestaria que destina ao sistema de pensións. Nos últimos anos incrementouse máis dun 40%, o 40% do presuposto xeral do Estado está destinado ás pensións, e a partida máis importante, incluso por encima da sanidade, co cal non se pode decir que non estemos priorizando en pensións. Tampouco acepto que se diga que se pretende privatizar o sistema de pensións, tampouco estou de acordo, porque non é así, é dicir, o sistema de pensións hai que tratar de garantir que poida estar agora no presente e no futuro tamén para as novas xeracións cando cheguen á súa xubilación. Que pasa? Que as cotizacións disminuíronse nos últimos anos, que o emprego caeu considerablemente, perderonse máis de 3 millóns de postos de traballo no ano 2010, 2011, derivado dunha crisis. Non sei se culpa do Partido Socialista que gobernaba en España ou non, eu penso que da conxuntura no seu conxunto. Tocoulle ao Partido Popular levantar esa situación e cambiar ese ritmo de caída. E hoxe estamos nun ritmo de crecemento, en donde as cotizacións, o emprego está crecendo e automáticamente as cotizacións que aumentan o fondo de pensións está en aumento e vai ser unha forma de... Queixense de que está en aumento o emprego, pero un emprego precario, algo moi temporeiro, moi temporal, claro, é un problema tamén, non? Quero decir, por cotizacións, non? As cotizacións non creceron. Aumenta o emprego, pero as cotizacións siguen sendo as mesmas, porque o emprego que se crea é un emprego de moi mala calidade, como decía Marisa, por horas, por días, moito a tempo parcial, co cual fai que as cotizacións non crezan, é dicir, é imposible encher a hucha das pensións con este tipo de emprego. Hai que buscar un emprego de máis calidade, porque non é só crear emprego, sino crear emprego de calidade, que genere cotizacións suficientes para darlle un pulo ao sistema público. Pode ser outra vía un incremento da presión fiscal, especialmente en determinado tipo de rentas ou en grandes patrimonios e grandes empresas? Podría ser. Moi serio, e é que se está apuntando que o único responsable aquí da non sostenibilidade do sistema é a clase traballadora que non cotizamos o suficiente. Bueno, hai que recordar, hai bonificacións planas, é dicir, como pode ser que neste país grandes empresas, e non vamos nombrar ninguna, pero podemos recordarlas solamente coa roupa que temos vestida en este momento, poida estar pagando un salario ou un contrato de aprendizaxe a unha persoa con 40 anos, un 75%, primeiro, o 75% do seu salario que lle correspondería pola súa categoría profesional. É dicir, ese traballador xa está mermado económicamente para chegar a final de mes, poder comprar unha hipoteca ou darlle de comer aos seus fillos. Pero que xa non solamente temos eso. Depois atopamos con que ese mesmo traballador, con un salario de 800 euros, paga case 60 euros de seguridade social. Ben? Quanto paga a súa empresa? A súa empresa teria que estar pagando en torno aos 400 euros, é dicir, uns 375. Quanto está pagando neste momento coas tarifas planas do PP? 40 euros. Exactamente 40 euros. Eu levo 17 anos da miña vida facendo pensións. É increíble que se diga nesta mesa redonda que hai que cotizar máis cando non hai viabilidade por parte da clase traballadora e que non a hai, e están cobrando unhas pensións referente ao que realmente cotizaron. Esa é unha mentira. É unha mentira. E o digo eu porque, ademais, teño conocedora de causa. É dicir, eu tiven que xubilar a xente na construción e na cidade de Pontevedra no ano 2011 e no ano 2012 e no ano 2013, cunhas bases de cotización de 1.500 euros, con pensións de 800 euros, porque o goberno de PP lle quitou o subsidio para maior 55, porque o PP sacou unha reforma laboral que os despediron a todos de forma gratuita gracias aos ERES, e aquí non había referéndum, aquí non había independencia, pero as empresas se foron todas, ou para Portugal ou para o norte de Marruecos, e non houbo nin referéndum nin independencia.
Despois decimos a Cataluña que lle sucede eso porque piden independencia. Aquí non sucedeu eso. E as empresas se foron, deixaron unha débeda grandísima ao sistema da seguridade social. A seguridade social neses anos de crise económica, non social, e non de seguridade social, foi un ente financiero que fixose cargo de todas as débedas de seguridade social que esas grandes empresas non pagaron. Toda esa seguridade social o fixo o propio sistema de seguridade social. Esa xente se foi ao paro, cobrou 2 anos de prestación e despois non tivo dereito ao subsidio. Porque o PP regula no 2012 que se quite ese subsidio. Se quedan desprotegidos principalmente nun 90% mulleres. Simplemente porque a súa parella ten unha nómina bruta de 900 e pouco de euros. Que é o límite? Que é o límite para poder ter acceso ao subsidio? Co cual a xente que se sinte obrigada a xubilarse anticipadamente. E nin así, porque como lles parecía que moita xente pedía xubilación anticipada, van e quitan reforma de xubilacións anticipadas. Entonces, se morren de fame entre os 55 e os 61, 62 en este momento. Ben? Agora é hasta os 63 anos. E con 63 anos atopan con que non lles queda máis remedio que acceder a unha xubilación anticipada duns 800 euros. Unha persoa que cotizou máis de 40 anos a este país, con bases de cotización superiores aos 1.500. E esas pensións as fixen eu. Entón, están cobrando en proporción ao que cotizaron? Non. Ese contrato implícito que temos nós como sociedade co noso goberno que non incumple. O incumple unilateralmente os partidos que gobernaron. Nen máis, nen menos. Porque a sociedade traballou, cumpliu, e iso non se está a cubrir. Despois sale o copago. É dicir, esta persoa que se ten que obligar a xubilarse con 800 euros se atopa con que ten que pagar 8 euros do copago polos topes que ten. Eu teño pensión de 600 euros con IRPF, lle subiron 1,20 euro polo 0,25 e lle aplicaron un 7% de IRPF. Ostras, como non se iban a indignar cando recibiron a carta, se tiñan que indignar. Acaban de perder 9 euros referentes ao ano pasado. E xa non digamos nestes últimos anos. Ben? Despois, sale da cartilla da Seguridade Social un mogollón de medicamentos mayoritariamente necesarios para esa xente maior de 60 e tantos anos. É dicir, un montón de medicinas que xa non entran dentro da cartilla, co cual non solamente o copago, é todo ese medicamento que se nos queda foro. A lei de dependencia, que eu non digo que o goberno de Zapatero fose un malísimo goberno, non, a expectativa do goberno de Zapatero era moi boa, o que pasa que chegou un momento en que non quixo mirar a crisis hasta que nos atopamos no burato dentro dela, e a contrarreforma que fixo a facer foi un parche, e foi o mesmo parche que utilizou posteriormente o PP, porque o PP lle dice a Zapatero que se chega ali, que se atopa coas arcas baleiras, pero resulta que eles desenrolan a lei de Zapatero, porque co factor de sustentabilidade que entra en vigor o 1 de xaneiro do 2019 e que nos prevé o da clase do baby boom, da clase me incluyo, unha perda de casi un 10% en este momento, entre un 8 e un 10%, ese factor de sustentabilidade aparecía na lei de Zapatero, na 11/2027. É certo, era para entrar en vigor no 2030, creo que é. Entón, vai o PP, que hai que decir os datos reais e verdad. Entón, vamos contar toda a verdade, que é do que se trata. Entón, aí está, poñía no 2030, moi ben, porque eu resulta que no 2030 ainda estou en vigor, é dicir, eu ainda vou entrar na xubilación despois, co cual a mí sí que me afecta. Bueno. Certamente, ven o PP e o adianta ao 2019. E tamén é certo que eu, sendo técnica en seguridade social, levo, pois xa vos digo, 19 anos da miña vida sabendo perfectamente, podría facervos o cálculo hasta agora do que iba a descobrar na vosa pensión. Agora, coa famosa fórmula que acaba de quitar o PP, co factor de sostenibilidade, non teñe, non quero utilizar a palabra, nin os técnicos do sistema da seguridade social. Os técnicos, que son os que nos van facer o cálculo da nosa pensión, non teñen nin idea como se vai calcular. É que non se sabe, porque coa esperanza de vida, a semana pasada, ainda dixo Montoro, que a xeración do baby boom, vamos a vivir os 110, a este paso, dentro dun par de anos nos matan. O factor este de sostenibilidade o que implica é que a partir de 2019 vaise reducir un tanto por cento, que non está establecido aínda, non? Sí. O sí? No, o cálculo vai ser en función da crise económica e da esperanza de vida. Entón, os cálculos que fixeron os economistas é que pode estar en torno a iso, e que, ademais, se che vai recalcular a túa pensión cada 5 10 anos. É dicir,
nunca vas a saber cuánto vas a cobrar cada 5 anos. Tú te xubilaches cunha pensión, pero non quer dicir que ao cabo de 5 ou 10 anos vas a seguir cobrando mesmo. E ti cotizaches, por exemplo, como autónomo, imagina, ata un tope determinado, pensando que ibas a cobrar unha determinada cantidade que logo veremos. Nadie dice que a solución sexa unha, porque non a é. Porque non a é. Ahora, querer decir aquí que sí ou sí teñen que subir as cotizacións sociais e que a parte empresarial non ten nada que ver e que o fraude fiscal non ten nada que ver e as tarifas planas das grandes multinacionais non ten nada que ver e os paraísos fiscais non teñen nada que ver e a corrupción non ten nada que ver, hombre, pues nos poñemos todos unha venda e seguimos dicindo que non pasa nada. O debate está aberto para alusións Belén Villar, pero tamén poden falar os demais, os que queiran. Adiante. Bueno, eu quero 4 cousas. A primeira, moi breve. A conxelación do ano 2011 de Zapatero non foi tal conxelación na súa totalidade. As pensións mínimas, a de 600 euros, a de viudas, as non contributivas, esas subiron e aparte cobraron o IPC do costo real. Ao resto das pensións que subían desa cantidad, esas sí estuveron conxeladas ese ano, pero sí cobraron o IPC, que fora un 7,7%, cobráronse do IPC. Eso son as cousiñas como hai que explicalas. Non estuveron todas congeladas, as mínimas non estuveron congeladas. Eso por un lado. Segundo, outra cousiña. Cando foi que chegou, díxose por aquí, que cando chegou Mariano Rajoy ao goberno, que encontrou unha defeiteira. Joder, encontrou un fondo de pensións de 70.000 millóns de euros. Si chega a seguir gobernando uns poucos anos máis, cando se vai dentro de 3 anos o que temos nós ás costas é un puf, é unha deuda de 70.000 millóns que nos deixa o goberno ben gobernado de Mariano Rajoy. Cando, mirade ben, sigue dando cartos, para, mira, revalorizar o 60% das pensións, o 60% das pensións en España ten un costo de 1.300 millóns. Pois hai que eliminar os 2.500 millóns de pesetas que se lle está dando á enseñanza privada e con eso ainda cobramos os 1.300 millóns de suba nas pensións, ainda nos quedan 1.200 millóns na reserva. E eliminar os 11.000 millóns que se lle está dando á Iglesia, xa temos 12.500 millóns. E a Iglesia tamén hai que exigir que pague os recibos da urbana, como pagamos todos pobres. En España téñense que acabar eses privilegios. E os bancos meterlle un impuesto especial. Para eso nos costou 60.000 millóns de pesetas do bolsillo das arcas de todos os españoles. E xa está ben de dicir que son os gobernos anteriores. O goberno de Rajoy eliminou coa reforma laboral, fixo unha contratación de merda. Ni máis ni menos, é a palabra que lle podo poñer, porque non pode ser que co crecemento de traballo que hai, que andan cacareando, que está crecendo o empleo, contratos de 2 horas, de 4, de un mes si outro non, e así, continuamente, non se pode recaudar. E, efectivamente, cando fixo a reforma laboral, rebaixoulle as cotizacións aos empresarios. Entón, se non se cotiza, non hai ingresos. Pero, bueno, que vai eliminando todas esas parafernales que teñen por aí e xuntamos uns miles de millóns e cada ano non temos quiebra na Seguridade Social e as pensións suben. Unha pregunta para os dous políticos en exercicio que temos aquí, Tino Fernández e Belén Villar. A cuestión, entre outras, é de prioridades políticas no gasto, precisamente como están a apuntar tanto Victoria como Marisa, é dicir, vostede decía, falase agora, a ministra Cospedal plantexou que son necesarios, compre que hai que invertir 10.000 millóns de euros en renovar o noso parque, digamos, de blindados e outros vehículos militares para as nosas forzas armadas. Compre que hai que replantexar os criterios, digamos, de gasto, porque, a ver, hai cartos? Claro. É a pregunta, para ambos os dous. Eu penso que sí, decir, que eso vai dentro das prioridades políticas do partido que goberna, en este caso hai unhas prioridades, e con outro goberno de outro corte habería outras prioridades. Evidentemente, si se vai a priorizar comprar avións, bombarderos e tanques
pois, evidentemente, mellor non caben cartos para outras cousas, non? E iso é unha cuestión de vontade política, non? E de proxecto político. Por lo tanto, creo que o tema é saber como redirigimos a economía. Iso significa non só actuar sobre digamos, a seguridade social, sino actuar de un forma moito máis global. É dicir, Vitoria apuntaba algo deso e aínda que discrepo con ela de algunhas cosas, en outras coincido, non? É dicir, isto é un problema global, é dicir, hai que falar tamén da fiscalidade, de como modificamos os impostos directos e tamén os indirectos deste país para facelos máis xustos, non? Porque evidentemente as cousas van cambiando, é dicir, o mundo non está quieto, por lo tanto, temos que ir adaptándonos a eses cambios que suceden no mundo. A banca non se pode ir de rositas. Cando a banca necesitou dos gobernos, os gobernos estiveron para defendela, para axudala. Por lo tanto, considerando incluso algúns das entidades sistémicas. Exactamente, exactamente. Por lo tanto, agora que parece ser que a banca xa funciona e xa respira, terá que devolvernos non só aquilo que puxemos, sino algo máis. Ten que facer un esforzo máis. Por tanto, non é nada extraño, porque xa funciona en outros países, incluso con gobernos conservadores, pois poñerlle un imposto aos beneficios da banca. Xa funciona no Reino Unido e non pasa nada, non pasa nada. Pero non só eso, haberá que ver tamén o imposto das grandes fortunas, etc. É dicir, o tema é moito máis global que falar solo do sistema de pensións e a Caixa da Seguridade Social. Pero todo forma parte dunha visión política do que se quere. É dicir, se o que se quere é privatizar, o camiño que se leva é o correcto. Se o que se quere privatizar, o camiño vai, pero malladiño. No ano 2025 xa non haberá nada que facer. Por lo tanto, o que temos que facer, aqueles que creemos que o sistema público de pensións non só é sostible, sino que é absolutamente necesario, porque é xusto, porque é solidario, porque é o traballo e o esforzo de millóns e millóns de traballadores e traballadoras e de xente que a mellor non tuvo ni siquiera a oportunidade de traballar, digamos, cotizando, pero que axudou de outras formas, non? Por lo tanto, temos esa obriga moral cos que traballaron e tamén cos que teñen que traballar. E temos a obriga moral de darlle un traballo de calidade. Temos a obriga moral de que os nosos xóvenes, os mellores formados da nosa historia, non emigren a Irlanda ou a Inglaterra ou a Alemania para facer a súa vida e que alguén que está en Suecia exercendo de médica diga yo non vuelvo para España ni de coña, porque aquí estoy como Dios. Pois eso ten que acabarse. Entón, home, é evidente que se cometeron errores, eu non discuto que os gobernos socialistas cometeran errores, porque evidentemente se non cometeramos errores, gobernaríamos eternamente, non? Pero non é así, cometemos errores, pero tamén é certo que os gobernos socialistas foron os que puxeron os piares do estado de bienestar. E esos piares teñen que recuperarse, porque están sendo desmoronados non só as pensións, sino a dependencia, a educación, a sanidade, están sendo absolutamente desmoronados pola dereita, nunha operación perfectamente diseñada para privatizar todo aquilo que sexa beneficio. E iso está claro, é dicir, na sanidade vemos como pouco a pouco se vai arañando, en Galicia somos, o goberno galego é experto en eso, en ir arañando pouco a pouco hasta deixala no esqueleto. E a sanidade a saúde é o noso patrimonio, o noso mellor e maior patrimonio. E temos que defendela, como temos que defender as pensións. Decía Vitoria outra cosa na que estou de acordo, é dicir, o tema do copago, de sacar medicamentos da Seguridade Social. Eso a quen afecta é os pensionistas, basicamente porque a medida que nos vamos facendo maiores, desgraciadamente necesitamos pois máis axudas médicas para entón, claro, entón se ademais de non subir as pensións faz que teñan que invertir máis na súa saúde, pois estás facendo un fraco favor. Todo eso forma parte das prioridades políticas de un partido político, de unha forza política e dun goberno. Cando un decide un presuposto, o presuposto é o documento político máis importante de calquera goberno. E aí é onde se marcan as prioridades. O goberno do Partido Popular teno moi claro, Eu espero que tamén no seu momento os electores e os ciudadanos teñan igual de claro. É dicir, vostedes teñen claro ir a un modelo privatizado de pensións, Belén Villar?
Eu xa dixen que non comparto o que aquí se está dicindo, é dicir, en algunhas cousas estou de acordo que habría que mellorar, pois, neste caso as pensións, que é o que estamos a falar, pero non comparto que se este privatizando, nin que o Partido Popular este privatizando de forma xenérica nin a sanidade, nin o sistema de pensións. Concretamente na sanidade, si estás invertindo máis que nunca, estás invertindo en novos centros médicos, estás invertido nun hospital, bueno, concretamente o Álvaro Cunqueiro, pois o Partido Socialista cansouse de decir que se estaba privatizando, é totalmente falso, o sea, non se está privatizando en absoluto, é un sistema sanitario público onde a xente ten dereito a asistir e a ser asistida dentro como ata agora, é dicir, non se perxudicou en absoluto, co cal, bueno, pois é unha falacia estar pois enganando aos cidadáns e dicíndolle que se está privatizando. Con respecto ao sistema de pensións, eu penso mesmo, é dicir, se se está aumentando os cartos do orzamento do Estado, estás aumentando para soster este sistema de pensións, non entendo como se pode dicir que o Partido Popular está en contra. O que pasa é que a situación é a que aquí todos poderíamos pedir máis e máis melloras, e nós somos os primeiros, eu sería a primeira, é dicir, se ti podes darlle a un pensionista 1.500 euros, por que lle vas a dar 1.000? Pois, a ver, porque hai que conseguir ese equilibrio e hai que conseguir que o sistema non quiebre, porque se ao final, aquí, se nos deixáramos todos guiar polo que desexamos, entón subiríamos as pensións ilimitadamente, non estarían ligadas as pensións pois ás cotizacións feitas, etcétera, etcétera. O sea, que é unha pensión digna ou que é un soldo digno? Que depende de a quen o pregunten. Si aquí unha pensión digna... Que toda aquela persoa que perciba un salario ou unha pensión por baixo dos 1.080 euros e vivir en pobreza severa. No umbral da pobreza, e por debaixo dos 800 na pobreza severa. Temos a un 90% da poboación metido nesa situación. E iso non é unha cuantía seria para sentarnos e falar, e que o PP non queira privatizar cando na Unión Europea, no seno da Comisión Europea, está a negociar o pan europeo onde se conta e prevén, e o pon o propio informe, e é público e se pode acceder a él, onde se prevé recadar 700.000 millóns de euros para bancos e aseguradoras en plan de pensións privado, e se nos dice aquí que non poden facer máis esforzo para que o sistema público sexa sostible, que me expliquen como se lle chama a privatizar. Se pode chamar de outra cousa, pero é privatizar. Imos a parar un alanquiño nada máis na última pausa publicitaria, de seguido entraremos no último bloque deste Contrastes de hoxe, e vou retomar con vostede, Victoria, e vai explicarnos detidamente, por favor, que é eso do pan, porque ten un aspecto moi preocupante. Ata agora mesmo. Entramos no último tramo deste Contrastes de hoxe en Canal Rías Baixas, estamos no Pazo da Cultura de Pontevedra e falando do sistema de pensións e da reacción dos nosos maiores nas rúas e da cuestión que se debate no fondo, si está ou non garantido que as seguintes generacións teñamos opción de ter pensión, de ser pensionados públicos como coñecimos os nosos avós, os nosos pais, etc. Funcionará ou non funcionará o sistema? Por certo, de seguido dou a palabra a Victoria Portas, que ten que explicarnos eso do PAN, no que está a traballar a Comisión a Unión Europea. Pero antes diso, imos ver o que decía a Rúa, concretamente a xente xoven, a propósito do que están a facer os nosos maiores. Esta é a reacción e as respostas que obtivemos, concretamente, nas rúas de Pontevedra. Yo creo que va a haber pensiones. Eso pienso, por lo menos ahora mismo yo creo que sí. Si no, no seguiría pagando, vamos, está claro. Yo creo que lo veo algo difícil porque la gente joven se suele ir para el extranjero a trabajar, entonces va a estar un poco complicado si seguimos en esta línea, pero bueno, espero que vaya mejor. Pues la verdad es que creo que va a llegar muy quebrado si tenemos siquiera sistema de pensiones en el futuro. Veo que el sistema está muy mal y mientras no se arreglen cosas fundamentales, pues todo lo demás es hablar por hablar. Entonces, bueno, ojalá que sí, que estén garantizadas a muchos años, pero bueno, luego está difícil, no sé. No sé, depende, si hay mucho trabajo sí podemos cobrar pensiones, pero si no, no sé. Yo creo que se van por fondo privado, porque por como van las cosas, no solucionan nada.
Yo soy muy joven o non se me pasa, pero a lo mejor es algo que habría que ir pensando en un futuro. O do fondo privado, é dicir, que se o quiten da cabeza porque a xente non ten cartos para poder facer un fondo privado e aparte habería que ver se vale a pena ou non. Penso que coas cotizacións que facemos durante toda a nosa vida teria que ser suficiente para ter unha boa pensión como foi de sempre. Bueno, unha boa pensión, cosa distinta que sea mellor ou peor. Bueno, el futuro es incierto, así que no, me parece a mí que no vamos a llegar de muy buena manera al futuro, sobre todo los jóvenes. Bueno, pues como sigue así la cosa, que vamos jodidas nosotras también, así que fuerza para adelante y a quejarse. Yo creo que malo será, ¿no? De todo se sale. Sí, e non choveu que nunca parara, e outros máis, pero... Chova a justo de todos. Evidente. Pero o que é certo é moito, que a xente, especialmente a xente máis xove, ten a percepción de que o tema está, imos decirlo así, Terán que ir en plan coloquial, jodido. O Terán sea, que que ir ten tomando mala pinta. conciencia. Ten mala pinta. Que é iso do pan? Vai a ser o bicho que terán que enfrentarse eles ou antes tamén nós? No xa. Bueno, que é o pan? Para que entenda a xente. Claro, a ver, o pan europeo, que exactamente o nome, é un plan de pensións privado que está presentado na Comisión Europea, onde se vai dar é un plan de pensións privado, como os nacionais, que vai permitir o seu uso a nivel global, xa que se usa tanto esa palabra maravillosa, que vai xestionar directamente banca, aseguradoras e fondos de inversión, vai ter o mesmo tipo e o mesmo trámite que un fondo de pensións privado que coñecemos habitualmente. Sí, os que hai no mercado. Os que hai no mercado. O que ocorre é que se vai dar con unha mellor bonificación se cabe as que hai en este momento e vai ter exactamente o mesmo risco que ten os que xa coñecemos. É dicir, e eu vou dicir así moi bravamente, o mesmo risco que o corralito da Argentina, o mesmo risco que os fondos de inversión que se foron a quebra en Norteamérica acaban de deixar a millóns e millóns de clase traballadora en Norteamérica sin un duro, o mesmo plan de pensións que levan 3 anos, casi 4, Chile en Folas Xerais e que aquí non se escoita absolutamente nada porque non interesa que se escoite. O problema do pan europeo non é que sexa un plan de pensións privado, nen tan sequera é un problema que xestionen os grandes bancos, porque iso vai ser uso dos grandes bancos. O gran problema do pan europeo é que vai salir mediante un regulamento por parte da Comisión Europea que está creada e está formada por eurodiputados que nos votamos e que eles van a incentivar os países, o sea, vai ser como un regulamento, vai ser de obrigado cumprimento no momento que a Comisión Europea... O sea, non é unha directiva. Non é unha directiva, exactamente, non é unha recomendación para os Estados membros, sino que vai entrar xa en vigor no momento en que se publique na Comisión Europea e que, ademais, os nosos gobernos van a incentivar que se contrate, non o incentiva un banco, non lo vende un banco, non lo vai vender a propia Comisión Europea, os nosos propios eurodiputados, os nosos propios partidos políticos que forman parte desa Eurocámara, antes que soster o noso sistema público de pensións. No propio documento do PAN, que calquer persoa que queira acceder a él está na propia páxina da Comisión Europea, xa se pode acceder a ese documento, son uns 80 ou 90 folios, pon clarísimamente que a trayectoria que podría haber nos plans de pensións aquí en España pode estar nunha media dun 1,3, un 1,4, metendo este produto tal como se vai a meter no mercado, esa motivación vai superar un 3 e algo, é dicir, van gañar 2,5 puntos por riba, e en termos económicos, que o que a xente entende, se espera que do 2018, neste verán, que cando non lo queren meter, ou no Nadal, entre o 2018 e o 2019 e o 2030 se recaden 700.000 millóns de euros. Sí, porque se supón que é unha oferta tan atractiva que vai de repente a arrastrar. Exactamente. Cheira a Sofico Forum Filatélico, ademais. Exactamente. Claro. Que ocorre? Pois que é un plan de pensións privado exactamente igual que o demais, que temos que recordar que con 2 euros que nos decía a señora Celia Villalobos non vamos ter unha pensión digna, que o Estado non quebra, os plans de pensións quebran, os bancos poden pechar as portas e que, ademais, en toda Europa, neste último ano que acabamos de pechar, a nivel europeo, xa non decimos a nivel de España porque non houbo ningún, vamos a decirlo a nivel europeo, solamente houbo un plan de pensións que tivo unha rentabilidade dun 0,03%.
É dicir, como vemos, nin dan rentabilidade, nin son un futuro, nin eso complementa unha pensión, nin nada que se lle pareza, pero é que o indignante e o perigoso de todo isto é que o noso goberno está metido nesa Comisión Europea, está apoiando ese pan europeo, e eu o digo, pero moi sinceramente, hoxe aquí. A xente maior e nós temos que ter moi claro unha cousa, é dicir, si sexa o partido que sexa, en este caso, que está na Comisión Europea, e neste caso metemos a todos os partidos que temos, que sería a PP, Podemos, PSOE, e incluso Esquerra ten eurodiputado, Bildu acaba de deixar o eurodiputado, neste momento temos dúas eurodiputadas galegas, sinceramente, si eso se leva a cabo, e o sostenta e o apoian estes partidos políticos todos. Porque ten que ir a pleno do Parlamento Europeo. La Comisión Europea, exactamente. Bueno, nos presentamos enmendas a él, esperamos que por parte dun eurodiputado se presente esta semana, sinceramente, e non me corto nada, pois en todo caso habrá que pedir sair da Comisión Europea e da Unión Europea. O que non pode un goberno incentivar a que fagamos plan de pensións privados. Entonces, cuando se nos está dicindo reiteradamente que non hai cartos para sustentar un sistema público. Sí, pero tamén a mensaxe, de feito, Belén insistiu en elo, que o sistema é viable, non? Entón, como se compatibiliza, como pode cohabitar? Claro, cohabitar porque en 1995 o Banco Mundial dice na Unión Europea, e hai un informe ao cal todos tamén podemos acceder, no que dice que en aqueles países que existe un sistema público de pensións digno e suficiente, non se contratan plan de pensións privados, e que eso non dá cartos á parte necesitada, é dicir, o capital, co cual o que se ten que buscar por parte dos Estados membros é que ese sistema sexa de subsistencia son 357 euros, tal como se coñece, para que a xente contrate plans de pensións privado. Eso o dixo o Banco Mundial en 1995 á Comisión Europea. É dicir, e a raíz dese momento, justamente hai Estados membros que han seguido a rajatabla ese camiñiño que se lle marcou por parte da Comisión Europea. O debate está aberto, para todos. Pero os gobernos socialistas non nos seguiron. Quero decir que sí, pero no. Hai en marcha un plantexamento de privatización das pensións en Europa a través de eso que se chama o PAN, non? Pero as decisións políticas van a tomar os Estados. Se un Estado quere desprenderse do coste das pensións e deixalo en mans privadas, vai a poder facelo. Eso é Chile o exemplo máis que ti puxeches e que vai a poder facelo coas consecuencias. Pero se un Estado, se un goberno decide seguir mantendo un sistema público de pensións, tamén vai a poder facelo. É unha decisión política, que ten que tomar o goberno do Estado, que non lle vai a impoñer a Comisión Europea nin o Parlamento Europeo. O Parlamento Europeo, pero non foi exactamente o que ti dixeches. O Parlamento Europeo vai a abrir esa posibilidade. E logo serán os gobernos nacionais, cada un no seu Estado, os que decidan si entran nese xogo ou non. Se un goberno entra nese xogo, pois evidentemente se abre esa vía. Se outro goberno non entra nese xogo, e eu xa auguro que haberá moitos gobernos europeos que non van a entrar nese xogo e van a manter o seu sistema público de pensións, porque a súa propia filosofía, non a filosofía do goberno, senón a filosofía do pobo. Entón, esa é unha vía que se vai abrir e que algúns seguirán, pero non é certo que se lle vai a impoñer aos gobernos esa metodoloxía. Non é obligatorio. Eso é evidente, que se sigue gobernando a dereita en España, pero non nos metas a todos, non nos metas a todos nesa historia. Pero para eso existen outros eurodiputados que deberían haber feito público o que está a suceder e a día de hoxe o fixemos soamente nós. Quen fixo público o pan europeo? Quen fixo público o pan europeo? Volvo a repetir, quen fixo público o pan europeo? Obviamente, non, solamente a coordinadora estatal en defensa das pensións fixo público que existe o pan europeo. Solamente a coordinadora estatal fixo público que existe o pan europeo. Sí ou sí? Pero Victoria, non é un problema de facelo público, é un problema de que ti tal como plantexas,
todos son malos. E non é así, e non é así que plantexas que eso Eu vai... dixen que terán que tomar nota todos os partidos que forman parte desa comisión. Claro, entón, vamos a esperar porque que xa levo 10 decidan os minutos ciudadanos. pedindo a palabra. Bueno, Marisa, perdón. Bueno, vamos a ver. Eso será, como dixestes ti moi ben, Tino, cuestión do goberno de turno. Os plans de pensións non van a ser obligatorios e a xente que non se cree nin vai a invertir en plan de pensións. De a orientación o Parlamento Europeo ou non a DEA. É voluntade de cada un de constituir plans de pensións privados. O Goberno da Nación, efectivamente, o que temos na segunda legislatura, porque xa son 2 legislaturas, con Mariano Rajoy, estános coa cantinela de facer plans de pensións. Pero para ele, mas para os ricos, os traballadores non temos cartos nin para comer, nin para sacar as nosas casas adiante. Iso é bo para os ricos, os pobres que espabilen, non lle facer caso a esas mentiras do PP. Mande quen mande. Hai que mandalos a aquel sitio. Sabes cal é a brecha que hai, Marisa? A brecha que hai... E cando votedes, volvo a repetir, mirad o que votades. Votade por quen mira por vós. E por quen durante 42 anos nos fixo moitas cousas positivas, algunha negativa, claro que sí, pero moitas positivas. E temos que recuperalas. Porque con este goberno do PP mandou todo ao carallo. Sabes que o problema... Sabes outra cousa, antes de que se me olvide? Si os pensionistas pudéramos dar comisións como dan as empresas. As empresas para coller os contratos do Estado dan comisións. Se os pensionistas déramos comisións aos gobernantes, andaban con nós como cos oviños, adorándonos, pero como non damos comisións... Vale, non dades comisións, pero estades nas rúas e grazas a iso... Claro, pero... Exigiremos no camiño, e iremos a unha folga xeral se fai falta. Eu xa fun a todas e ainda me falta esta, ostras. Pois eu xa fun unhas cuantas tamén. Bueno, pois eu son máis bella que ti, e levo dir dos 17 anos. Marisa, traballando sindicalmente, defendendo os nosos dereitos para intentar lograr algo con xeito. Imos deixar que falen os demais. Eu creo que a brecha... Está pendente Belén. Sí, perdón. Vale, sí. Eu penso que os plans de pensións que se están falando a nivel europeo, privados, efectivamente, non son sustitutivos do plan do sistema de pensións que hai en España, non ten por que ser, é dicir, como ben dixo Tino, é unha decisión dos gobernos de cada país e decidir se sustituyen ou non sustituyen. En España, eu penso que o Partido Popular en ningún caso está falando de que se vai a sustituir o sistema de pensións público por o sistema de pensións privados, sexa ese europeo ou sexa outros que se poidan promocionar dentro da nación. Un sistema de pensións privado é como outra cousa calquera, é dicir, un sistema de pensións privado pódese promover pois falando de que é unha posibilidade de aforro para os cidadáns. Aquel que teña cartos, sexan rentas máis altas ou rentas máis baixas, ou que teña posibilidade de aforrar, pois é unha posibilidade, pois beneficiarase o Estado, pode axudar a que se beneficie ao mellor fiscalmente de algún xeito eses cartos que estén aí depositados neses fondos, pero, bueno, en ningún caso máis alá de que fomentar o aforro, como pode ser, pois, antigamente, pois, ter cartos en contas bancarias, pois, a plazo ou que fora. E por que non se fomenta o aforro dentro do propio sistema de seguridade social, igual que pasa en Francia, igual que pasa nos Países Baixos? Teñen un segundo piar capitalizado, xestionado polo Estado. Por que non se fai iso? Por que se manda a bancos, aseguradoras e fondos de inversión? É que ninguén dice que non haiga que reestructurar o sistema de seguridade social. O estamos de acordo todos, é dicir, non valen parches xa. Temos que regular xa dende abaixo e a medio e longo prazo, porque o IPC, claro, podríamos dispoñer un mes, 2 anos, pero non para nós, non para a nosa xeneración. Non vale parchear o sistema. Entón, a gran pregunta que habría que facer ya este goberno é: por que non incentiva o complementar un segundo piar de sistema de seguridade social? Xa puxo dous exemplos. Por que non o incentiva
xestionado públicamente, Porque que quede non quere, claro, non é Victoria. xestión privada. Quere privatizar. Obviamente, pero porque se hai cartos, se poden recaudar 700.000 millóns de euros para o banco privado, porque non a pública? E o segundo, non sei se escoitaste esta semana, é que os bancos están dicindo que agora van cobrar 80 euros por cada transferencia de pensión que reciban os xubilados. Eu sou xubilada, vos lo prometo, e me poño diante do banco ou diante do INSS e digo, no, a partir de hoxe mo pagades en efectivo. Eu non lle dou os 80 euros ao banco, é dicir, claro, estamos entrando nunha dinámica que parece que non é que de outro mundo, non é de outro mundo, é dicir, Europa ten miles de exemplos que podrían valernos de referencia aquí e que non se están utilizando, e non se están utilizando porque clarísimamente, e coincido contigo en moitas cousas, temos feito moitas reunións co PSOE e moitísimas veces non podo ir porque non podo estar en todos os sitios, pero sí que é certo en que ten que haber outro tipo de solución, e a solución e o camiño que ten a dereita deste país é privatizar. Privatizar. É a palabra. Non hai máis. É que dicir, non hai outra opción. Estamos falando de 700.000 millóns de aforro que saben que existe e que vai existir. Xestionémolo, pero mediante o propia Caixa da Seguridade Social. Non, iso é algo novedoso. Non, iso non é nada novedoso. Eu levo moitos anos facendo por pensións por reglamentos comunitarios. Iso pasa nos Países Baixos, iso pasa en Francia, iso pasa... E está genial. É dicir, tú aportas o propio piar de Seguridade Social, tal como coñecemos, e aparte, o que pode cotizar máis e o que pode aforrar máis, o mete no segundo piar, xestionado e capitalizado pola propia xestión pública. Eu complemento a miña pensión cara ao futuro e como meto o meu complemento na propia pública, ela pode cobrar o IPC este ano. É un sistema de reparto, é solidario e, por encima, aumentamos eses cartos que decimos que non existen no sistema de seguridade social. Por que non se fai? Porque non, porque estamos justamente beneficiando ou querendo beneficiar a banca privada. Simplemente, é dicir, é que aquí non é un padre nuestro de que non, é que o sistema ten que ser así porque así naceu en 1994 e así ten que seguir existindo. Non, existe así e non nos movemos porque temos que beneficiar a banca. E está clarísimo. Entón, que non nos conten historias. Bueno, a ver, co tema do pan eu creo que unha dos problemas e das grietas que hai vai estar, para a súa implantación, vai estar na negociación colectiva. Vais a forzar moito por aí nos convenios colectivos e neste país temos un problema, e é que a reforma laboral do Partido Popular deixou sin marxen de negociación colectiva os sindicatos, prácticamente non teñen capacidade de negociación, non teñen capacidade de influencia e a partir de aí pode ser un elemento, unha idea miña, non é... Pero creo que unha idea que tes bastante clara igual que a nós. Me dá que van intentar que a través da negociación colectiva se vayan establecendo ese tipo de plans de pensións, Celia Villalobos, desvirtuando un pouco que o sistema... Eu chama bocachán, porque cada vez que abre a boca, Celia Villalobos xa dixo que estaba negociado nos convenios Podería seguir falando, pero Marisa ten... non... É que eu oír algún nombre xa me pongo... Os convenios, o sea, o dixo ela. Quedan 6 minutos, temos que aproveitalos, 6 minutos. Eu creo que, ademais, a idea fundamental é que hai unha tendencia clara dende o goberno conservador en España, como de todos os gobernos conservadores en Europa, a privatizalo todo. Todo aquilo que pode dar beneficio se privatiza. E as pensións son un caramelo moi goloso, son moi golosas, entón, evidentemente, esa é a tendencia natural, porque está na base do neoliberalismo, está eso. Entón, esa é a tendencia. O que temos que facer aqueles que non creemos no neoliberalismo é recuperar a esencia da socialdemocracia, que é a solidaridade e a igualdade. E iso só se fai garantizando e fortalecendo un sistema público de pensións, de sanidade, de educación, de dependencia. Iso é o que temos que facer, non? E iso é o que teñen que decidir tamén os cidadáns cando vayan a votar, cando lles toque votar. Evidentemente, por eso en algún momento falábamos de que son unha forza social tremenda, 9 millóns de xubilados, pero tamén, evidentemente, é unha forza electoral tremenda. 5 minutos, algo menos de 5 minutos para rematar, así que entramos prácticamente na última rolda de intervencións. Dixo vostede algo dunha folga xeral? Sí. Eu tiña entendido... Estamos que hai unha nova vaga de movilizacións, non sei se coinciden en isto os sindicatos estatais os sindicatos estamos de acordo, vamos sempre conxuntamente. Con Modepen, fálase de 16 de abril, pode ser unha data así, máis ou menos? Nos vamos facer unha concentración... Modepen. Si, o movimento e a Coordinadora Estatal en Defensa das Pensións vai facer o 16, se decidiu un día laboral, justamente, porque vai ser o día que metamos as mocións
en todos os concellos do territorio español respecto ao PAN, porque creemos que é importante que a cidadanía sepa exactamente que estamos falando e a donde se queren desviar os cartos, e temos que demostrar justamente cal é o camiño que está a seguir o noso goberno, pero eu quero aproveitar tamén os meus 6 minutos para decir que non nos vamos mover da rúa. Son para todos. Aí está, aí está. Non fagas un Marisa. Solamente recordar que non nos vamos mover da rúa, que isto non é un problema solamente de Seguirá xubilados e habendo pensionistas, seguiremos nos mobilizando e non vamos deixar de mobilizarnos, e cada vez a mobilización vai ser moito máis superior, mentras de verdade se senten a traballar en serio e non a buscar parches. Seguirá habendo movilizacións tamén a cargo de UGT, comisións, CIGA. Estamos en vías de... Estamos preparando e mirando cando e como... Datas para unha folga xeral. Non temos dúda. Nós empezamos no 2012 con recollidas de miles de reclamacións que presentamos todo o mes de xaneiro e de febreiro de 2012 nas delegacións do Instituto Nacional da Seguridade Social. Presentamos miles e miles de reclamacións contra a subida do 0,25. Inda hoxe o goberno non respondeu. Mandámoslo ao Congreso de Deputados a través da oposición. Botou-nos lá abaixo a maioría do PP. Fomos ao Constitucional, eu Constitucional doulle a razón ao goberno do PP, pero nós vamos a seguir R que te R hasta botar abaixo a normativa que nos impuxo o PP. Queremos vivir, non queremos máis que vivir, e vivir dignamente, que os nosos fillos poidan vivir tamén dignamente, cun sueldo e unha seguridade no traballo. Queremos un traballo estable para a xuventú, para estar nós tranquilos e a xuventú que viva decentemente, nada máis. Esa demanda témola xa no Tribunal Constitucional Europeo. Os políticos, por eso. mentras tanto, teñen que seguir tomando nota do que vai vir das rúas, do clamor social no que estamos a vivir este asunto, que vai pasar, porque evidentemente o debate da semana, de aí exactamente unha semana, como mínimo foi insatisfactorio, coido. Para todos, incluso para o Partido Popular. Coido que sí. Haberá alguna cabeza de ponte para falar? Volverán a sentarse de novo para o Pacto de Toledo, a Comisión, como fixo hai unos días? Hai alguna esperanza ou non? Pregunto, dous respostas breves e rematamos. Tino Fernández de Belén Villar. Bueno, eu creo que, en primeiro lugar, hai que tranquilizar tamén un pouco as novas xeracións estas de xóvenes, dicindo que o sistema público de pensións é viable. Si se ten vontade, é viable e vai a ser viable. Mireinos resignados. Por lo tanto, bueno, ese é un dos grandes problemas que temos, non? De que eles asuman que isto tamén vai con eles. Claro. Que non só vai coa xente que xa está xubilada ou que estamos aí máis ou menos cerquiña, sino que isto vai con eles e que eles deben acompañarnos nas manifestacións. Nós vamos a estar na rúa defendendo o sistema público de pensións e vamos a estar nas institucións defendendo o sistema público de pensións, que é o que toca, non? Por que é viable? E tamén vamos a seguir insistindo que o Pacto de Toledo é un bo foro para eso. E un bo foro para que todos os partidos políticos, as organizacións sindicais, as organizacións, os movementos sociais, os axentes sociais, xuntos planifiquemos o noso futuro, non no ano 2023, que será cando empecen as tensións duras, sino moito máis alá, porque temos que pensar en moitas generacións posteriores. Por tanto, creo que compre que estemos á altura de un tema que ten unha envergadura cuantitativa e cualitativa como ningún outro en España. Na fronteira do tempo, pechamos con vostede, Belén Villar. Bueno, eu, contestando ya un pouquiño a Marisa, Marisa, estou de acordo con que non estamos en contra, con que non existan movilizacións, por suposto, cando hai malestar ou a xente percibe malestar, debe, bueno, pois manifestalo de algún xeito, non estamos en contra. Agora ben, eu penso que o goberno sí que está a facer un traballo intenso para solucionar esas cousas. Sí que estou de acordo con que hai que sentarse a falar, os grupos políticos deben sentarse a falar e mellorar cousas. Tamén penso que o fácil pois sería subir pensión, subir soldos, subir todo, é dicir, todo, darlle vivenda a todo o mundo, sería bo, todo iso sería factible, sería bo e sería fácil de falar, pero iso é sostible, en que situación nos encontraríamos? O sea, probablemente quebraríamos o sistema, non ten sentido, co cal, a ver,
falar por falar está ben, e o que nos gusta a todos témolo claros, pero logo, bueno, hai que ser coherentes, sensatos e xestionar adecuadamente en función dos recursos que temos. Non sei vostedes, pero eu teño a sensación de que esta non vai a ser a derradeira vez que falemos de pensións. Teño a convicción, teño a plena convicción. Pero en todo caso foi moi agradable estar aquí cos catro e escoitar as vosas opinións. Agardo que a xente tamén saque as súas propias conclusións, que de eso se trata. Moitísimas grazas, guerrilleira do Grove. Gracias a ti por invitarnos a expresarnos libremente. Moitas grazas. Moitísimas grazas tamén, Victoria Portas. E moita sorte tamén na túa andaina en Modepen. Tino Fernández, como sempre, un placer. Moitísimas grazas. E moitísimas grazas a Belén Villar. Non é doado sentarse aquí e recibir paus de 3, pero ela fixo. É importante que estén aquí representadas todas as sensibilidades. Jubilados, estamos moi cabreados, moi cabreadas. Por eso digo que non será a última vez, non será a última vez. Bueno, dende a neveira do Auditorio do Pazo de Cultura de Pontevedra en Canal Rías Baixas, moitas grazas, boas noites, hasta a semana que ven.